Este fin de semana vai empezar a Feira de Oportunidades, o concurso de etapas. A Feira de Oportunidades será o viernes día 2, o sábado 3 e o domingo 4. As principales novidades é a ubicación, que vai a ser no paseo fluvial. Outras novedades vai a ser que en vez de ser en Caspa, esta vez vai a ser en Jaimas, que vai a ser bastante vistoso, que é moi vistoso. Teremos eventos para os nenos, para os pequenos, que empezará o venres con yoga para nenos. Tamén actividades de show cooking co cociñeiro Manolo Bello. Isto será o sábado e o domingo, non? Tamén, como sempre, haberá o sorteo dos agasallos que dan os comercios locais. O concurso de etapas este ano, igual que a edición pasada, vai a ser 2 fins de semana. Empezará este fin de semana e o seguinte fin de semana.